Os nacionalistas levarán a pleno unha moción solicitando o acondicionamento do muíño de Ponte Barbanza e a súa contorna. Recollendo as demandas veciñais, piden que se mellore a accesibilidade e se dote dos elementos necesarios para o seu uso como local social. Recientemente fixemos aquí unha reunión cos veciños e coas veciñas e, resultado desa reunión, decidimos volver a presentar outra iniciativa. Neste caso, unha moción que vai a ir a debate ao pleno da próxima semana e nesa moción o que solicitamos é que, mentres non se mellore a accesibilidade, polo menos se dote a escaleira de acceso dunha doble varanda e dun punto de luz para que as persoas con dificultades poidan subir e poidan entrar, que se dote de recursos ao interior. Neste momento solamente conta cunhas mesas e unhas cadeiras e, polo tanto, pedimos que se dote de rede wifi para que os mozos e mozas e maiores poidan acudir cos seus ordenadores ou cos seus teléfonos a facer calquera traballo aí, que se dote de xornais, de revistas, de xogos e tamén que se estableza aí un punto de intercambio de libros da biblioteca para poder ser, insisto, utilizado. Dende a inauguración do muíño, o BNG leva presentadas diversas iniciativas en relación á mellora do local, que na actualidade está a ser infrautilizado. Piden ademais a limpeza da maleza no exterior e a recuperación do antigo camiño que conducía á parte baixa do muíño. A decente a contorna e que se recupere o acceso que tiñan os muíños por fora para ir á parte de abaixo. Había un acceso ao lado do río que precisamente coa restauración do muíño foi cerrado, de maneira que neste momento o que é o terreo público que bordea o muíño pola parte de atrás non se pode acceder máis que por leiras privadas.